estamos convencidos y estamos convencidas da necesidade de seguir na movilización para corregir, para deixar sin efecto unha sentencia judicial injusta que condenou a Carlos e a Serafín a 3 anos de prisión por defender os seus dereitos, por defender termos un convenio digno. Isto tamén ilustra cal é a súa democracia. É a democracia a súa, a da represión policial, a represión política, a represión judicial, a negar que existimos e a que, de novo, o franquismo sen franco exista. Desde a CIGA, en todo caso, queremos deixar claro non só a reivindicación dunha resolución favorable ao indulto, sino que queremos tamén demostrarles de que non temos medo, non lles temos medo e que non imos colaborar nin participar na desmobilización ou no sometimento a este réximen de recorte de liberdades. Porque defender os nosos dereitos como clase non é ningún delito. Estarmos organizados, ir á folga, ir á manifestación, ir á concentración, entendemos que é un exercicio auténtico da democracia. É exercer dereitos fundamentais, é exercer dereitos humanos que a clase obreira conquistamos despois de moitas décadas dunha loita incansável e de moito sufrimento. Hoxe, Carlos e Serafín son o exemplo deses dereitos que temos que recuperar, deses dereitos que temos que reconquistar, aínda a costa de vernos nunha situación que parece que interminável como está a provocar o Partido Popular. Así que ánimo e adiante.